Percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Buscaremos. Ei, viste o sombrero que leva Merliño? Moito lle debe gustar porque leva varios días con el posto. E coa calor que vai, non o quita nin para dormir? Creo que ata se ducha con el enriba, Non sei, levan uns días moi estrano. E ademais, últimamente colle todo o pan que lle sobra do xantar. E iso que el nunca o come. Aquí pasa algo raro. Imos descubrir o que é. Merliño agarda un anaco. Que elegante a chistera que levas. Deixasme a probar. Mellor noutro momento. Veña, deixallo probar, que ten un baile no fogar dos xubilados. Dixen que non. Pioncha! Recoiro co pó de estrela. Que ridículo. Mira o que nos agachaba. Mira os novos amigos de Merliño. Sodes uns insensibles. Ves porque non quería quitarme o sombreiro. Non te preocupes e non lles fagas ningún caso. Non vos riades máis, que isto é moi serio. Pois xa me contarás ti o que facemos. Pois teremos que buscarlles unha solución aos paxariños. Podía quedar sempre aí, enriba do corno, vese que está moi a gusto. Creo que me fixeron o niño outro día no bosque. E non te daches conta. Eu estaba dormindo a sesta debaixo dunha árbore. Seguro que a súa nai fixo o niño pensando que o teu corno era unha pola da árbore. Eu busquei a nai, pero non a vin. Entón trouxenos para que non quedasen abandonados. Seguramente foi buscar comida. Estará preocupada. Temos que volver á mesma árbore a levalo xunto a súa mai. Oh! Foi aquí onde dormín a sesta. Debaixo desta árbore. Collerei o niño con moito cuidado para que o poidas subir co corno. Recoiro co pó de estrelas. Mamá Paxaro trainos un agasallo. Volvamos á nave para que non lo conte Lida. Título: Adiós ríos, adiós fontes. Autora: Rosalía de Castro. Ilustracións: Rodrigo Chao Blanco. Editorial: Bahía Edicións. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde meu crién, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoras da igresiña do lugar. Amoriñas das silveiras que eu lle daba ao meu amor, caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vin.
Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo, en fin, canto ben quero, quen puidera no deixar. Mais son prove e mal pecado, a miña terra non é miña, que as tralle dan de prestado, a beira porque camiña o que naceu desdichado. Teño vos, pois, que deixar, hortiña que tanto amei, fogueiriña do meu lar, arboriños que plantei, fontiña do cabañar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do campo santo onde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que vos criou. Adiós, Virxe da Asunción, branca como un serafín, levo vos no corazón. Pedidelle a Dios por min, miña Virxe da Asunción. Xa se oen lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar. Para min, ai, coitadiño, nunca máis han de tocar. Xa se oen lonxe, moi lonxe, cada badalada é un dolor. Voume sollo, sin arrimo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén, queridiña, adiós por sempre, quizais. Dígoche está Dios chorando dende a beira do mar. Non me olvides, queridiña, si morro de soidás, tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. Boto de menos os paxariños. Non te preocupes, cando queiras podes volver facerlles unha visita. Agora sí que me deixarás o sombreiro para ir ao baile. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. Un grolo de imaginación danos sempre un alegrón. Cando a imaginación se perdeu, a enerxía desapareceu. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. Percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación